O ruxe dun pacto en Catoira entre o BNG e o Partido Popular existe dende que o nacionalista Xoán Castaño se fixo co bastón de mando. Agora son os populares os que rachan o seu silencio e confirman con todo tipo de detalles como se fraguou ese suposto acordo. Apuntan que houbo varias reunións cordiais entre as partes en que o líder nacionalista tomase parte. A súa ausencia nesas xuntanzas non gustaba aos conservadores que condicionaban o seu apoio a que Castaño se implicase nas conversas. Ese encontro, segundo os conservadores, chegou in extremis de madrugada nun monte de Rianxo. Estábamos ceando, mas meu pai chamoume por teléfono Fernando, dixome en 5 minutos estará ali. Eu, comentei ao meu pai, joder, a unha da mañán, de noite, 20 días está ali tamén, fomos hasta ali, el baixou do coche, estuvo fumando por ali, mentre eu máis Xan falábamos, e máis Raúl, decisivo non foi para nada, iso ten que quedar claro. Entón, ao final charlamos ali de como íbamos a gobernar, de cousas que queríamos facer, de un montón de cousas, todo unha relación fantástica. Nesas supostas negociacións, os populares exixían entrar no goberno co Bloque. Aí non había ningún problema para o BNG, claro. Agora sí que teñen problemas porque ao parecer o BNG dende arriba a executiva non lle permite. Entonces, nós xa supoñíamos que iba a acabar sendo así, pero como decimos, tiñamos a obriga de investir a Xan porque era necesario o cambio. Agora os populares din que xa non lles interesa entrar no goberno. Explican que desvelan como se artellou o cambio político en Catoira para calar a aqueles que insisten en que non houbo negociacións entre o BNG e o Partido Popular. Desvelámolo porque hai moitas persoas do BNG que siguen co mesmo de non hai pacto, non hai pacto, non hai pacto. Algún hasta intenta rirse de nós, como que investichedes ao BNG e agora votamos vos fora. Non, sí que había pacto, hai que contar a verdade é necesario contala. E por iso viñamos contar, sobre todo, dende o último pleno, comentarios en redes sociales, varias persoas que estaban intentando deixarnos quedar nunha mala situación. A versión do PP choca coa do BNG. Os nacionalistas desmenten por completo as declaracións dos populares e reiteran que co PP non houbo ningún tipo de pacto.